Bueno, temos ahora aquí na mesa a Carlos Rodríguez Rellán e Alexandre Paz Camaño. Van a presentar o seguinte relatorio. Ocupación da Serra do Barbanza ao longo da historia, os oceamentos de Río Barbanza e Porto Traveso. Como sabedes, son os oceamentos que apareceron hai aproximadamente 5 anos e que van a presentar agora un pouco as conclusións das evidencias de ocupación desde a prehistoria hasta a Alta Idade Media. Cando que irades? Aviso uns 15 minutos, 15 cada un. Bueno, boas tardes a todos e todas. Como dicía el, imos avanzar os resultados obtidos nas campañas en diferentes puntos da serra entre os anos 2013 e 2014. Para comezar, tedes que ter en conta que a Serra do Barbanza é un sitio pois un pouco peculiar sobre todo porque é moi característico o seu relevo, porque se eleva bruscamente e crea pois unhas ladeiras moi escarpadas o que fan del pois un fortín militar. Aí o tedes en pantalla e vedes como non hai case cor amarela, que serían as cotas medias ao seu arredor. Na súa zona alta posúe amplas zonas chairas e por esas zonas discurren multitude de mananciais, de regatos e tamén de cursos de auga que irrigan toda esa zona alta e que fan dela unha zona atractiva para certas actividades productivas. Foi un espazo tamén moi presente en outras épocas históricas e tedes que contar que se conserva un notable número de túmulos megalíticos e tamén petróglifos e, de feito, polas cotas máis altas transcurre un itinerario cultural denominado Ruta das Mamuas que permite acceder e visitar boa parte dos 39 túmulos que se conservan. Os primeiros datos para o proxecto que imos a abarcar aparecen no ano 2010 na revista Barbantia, onde aquí en España Fernández e Víctor Barbeito Pose recollen as evidencias descubertas en relación ao aproveitamento gandeiro e pastoril da serra. A seguir disto, realízase unha prospección e conclúe coa localización de novas estruturas. Aí tedes na pantalla algunhas delas, e tamén afloramentos con gravados rupestres, na súa maioría de coviñas. As excavacións, digamos que se realizaron en 2 anos, no 2013 e no 2014. No 2013 foron financiadas pola Diputación da Coruña, colaborou o Departamento de Historia 1 da Universidade de Santiago, o Concello de Boiro, como non, e tamén o Servicio de Participación e Integración Universitaria da Universidade de Santiago, tamén a Dirección Xeral de Voluntariado e Xuventude da Xunta de Galicia, e nese ano intervéñense varios puntos, entre eles este que tedes en pantalla, que sería no lugar da Trema, ademais de Porto Traveso e Río Barbanza, dos que falaremos despois. No ano 2014 volven a estar financiadas pola Diputación da Coruña, e a única diferencia co ano anterior é, sobre todo, que se une o grupo de estudo o GEPN, o grupo para o estudo da prehistoria do Noroeste, e a diferencia tamén do ano anterior, que en vez de ser unha semana de excavación, andaban o grupo de participantes repartidos entre Neisón e a Serra. Neste ano 2014, durante un mes completo, adicouse a excavación de diferentes puntos da serra. Neste último ano, escaváronse 2 abrigos, entre os que se atopa a Pedra da Sesta, e Porto Traveso e Río Barbanza. E agora dou paso a Carlos Rellán, que vos vai avanzar os resultados obtidos en Río Barbanza. Hola. Bueno, creo que daba por aquí un mapa, poden ver en 3D a partir do LIDAR, no que se ve a localización das estructuras do tipo que acaban de ver nas fotografías anteriores no Alto da Serra, a tanto total de 27
27 que temos na actualidade. Como lle dicía, vamos a presentar dous xacementos en concreto, o de Río Barbanza e o de Porto Traveso, que se atopan aí onde poden ver. No caso de Río Barbanza, que é do que lles vou a falar eu especificamente, pois se atopa aí onde poden ver ese punto vermello, pois localizado na ribeira do río do mismo nome, que dá nome á serra e á península na que se atopan. Atópase en concreto nun meandro dese río, como poden ver aí na fotografía, señalado polas flechas vermellas, e atópase pois o resgardo dos ventos principales, que fai que teñan nesa zona unha sensación térmica de ata 2-3 grados superior ás alturas circundantes. O xacemento se atopa plenamente inmerso no que se podería coñecer, ou tradicionalmente se coñecía como o espacio megalítico da serra, como poden estar señalado aquí nos puntos, nestas flechas, e que podese ver aquí no líder este pequeno bultiño que é a casarota do fusillo. Cacalo, este ten unha relación de intervisibilidade que foi unha das primeiras cousas que nos chamou a atención. Realmente se atopa no único punto meandro do río dende o que se pode ver o túmulo e a inversa. Dende o túmulo se pode ver a estructura. Outra das cousas, aparte da súa localización, que nos chamou a atención e que nos decidiu a intervir este xacemento en concreto, é que presentaba o que parecían uns restos estructurales bastante importantes, un acúmulo de pedra significativo. Cando fixemos o análisis de microtopografía a partir do LIDAR de alta resolución, se podía intuir, malamente o poden ver aquí, unha estructura alongada, en torno a uns 45 metros de longitude, en orientación norte-sur, que parecía aparentemente dividida en unha, dúas ou posiblemente 3 estancias. Entonces, o que nos decidimos a intervir, a facer unha primeira intervención co fin de definir a estructura pola súa parte sur e pola súa parte norte. Unha vez comenzamos a intervención, nos demos cuenta, efectivamente, de que esa estructura que se vía, que se adivinhaba entre a vegetación, era importante, un acúmulo de pedras importante que, efectivamente, como nos indicaba o LIDAR, unha estrutura longitudinal que no seu extremo norte remataba dunha maneira absidal ou circular, na que se abría unha discontinuidade que a día de hoxe temos interpretado como unha posible entrada. Non sabemos, porque claro, o xacemento ainda está en proceso de excavación, non sabemos se é a entrada principal ou nin tan siquiera a única. Nun futuro poderemos determinalo. Como lles digo, o esforzo constructivo da estructura é significativo, un acúmulo importante de pedras, entre elas tal que esta que pesa uns 300 kilos. O sea, estamos falando de un esforzo estructural importante. Temos aquí, ahora debería ir, sí, un modelo 3D feito a partir de fotogrametría por Alfonso Fariña, que anda por aí, que xa co proceso de, ca excavación xa a medio realizar, ca estructura parcialmente levantada. E aquí se ven os restos, se ve marcado en vermello, os restos de dous muros que discorren paralelos, e toda esa pedrallada que vían ao principio se trata aparentemente do proceso de derrumbe desta estructura, destes dous muros, que discorren paralelos entre sí. Unha das problemáticas que nos encontramos con este xacemento no seu momento é que presenta realmente unha estratigrafía bastante complexa, e non complexa por a multitude de estratos ou de niveis, sino pola indefinición prácticamente dunha estratigrafía. Tiñamos un gran horizonte A, dun alto conteúdo vegetal, no que realmente non se vían cambios nin na composición, nin no nivel de compactamento ata a chegada do suelo natural. Solo a partir de agora, gracias aos análisis
da colaboración dos edafólogos da Universidade de Santiago, pois estamos empezando a entender o proceso de formación, que é realmente complexo. Pese a esas dificultades, non? Nos encontramos que nos niveles de colmatación desta estructura nos encontramos unha acumulación de material, dende industrias líticas ata clavos de ferro, que apuntan a posibilidade que intentaremos desentrañar con máis exactitude en futuras campañas, de que esta gran estructura pétrea se corresponde a un momento de ocupación probablemente histórico, quizás medieval. Se ben, ainda non temos ninguna datación que non lo confirme. Non obstante, por debaixo desta estructura, esta gran estructura, na cal poden ver aquí o muro, un dos muros, apareceron outras evidencias estructurais, como esta, que non sei se se ve aquí, un paramento, buratos de poste ou este cúmulo de pedras que ven aquí, que interpretamos no seu momento como unha estrutura de combustión, quizás cun paramento, un paraventos derrumbado. Por fortuna, xusto debaixo desta pedra, conseguimos mostras de carbón suficientes para analizar radiocarbónicamente, e as mostras que nos dou foi que esta estructura se usou no século IX a.C., é dicir, culturalmente correspondéndose a un bronce final. Xunto con esta estructura tamén recollemos mostras de un dos buratos de poste, ven aquí delimitado, con varios calzos, e a fracción fina, o sedimento que se sacou, nos dou, a súa vez, unha datación do siglo II a un a.C., é dicir, correspondente á idade do ferro. Por lo tanto, o que temos hasta o de agora, para Río Barbanza, son ao menos tres fases de ocupación para o xacemento, unha correspondente ao bronce final, outra idade do ferro, e unha caracterizada por esta gran estrutura pétrea que vimos ao principio, que probablemente se trate de época histórica, posiblemente medieval. Non obstante, temos que decir que algunha da cultura material, a cerámica lamentablemente non a podemos enseñar porque ainda está en análisis non é que non poidamos, que non tuvemos tempo de preparala, onde está en proceso de estudio. Pero, bueno, a industria lítica que aparece presenta unhas características, por exemplo, a presencia de núcleos bipolares sobre yunque, e a explotación de material cristalino, creemos que posiblemente jaspe ou calcedonia, son núcleos moi esgotados, aos que unha vez usados e prácticamente abandonados se lles abre un frente raspador, se utilizan como raspadeira. Creemos que este tipo de material que está a aparecer é coherente cunha ocupación quizás anterior a que temos detectado radiocarbónicamente, quizás incluso no bronce inicial. Pero, bueno, esta é unha hipótesis que teremos que evidenciar en futuras intervencións. Creo que xa está, non? Sí. Bueno, o xacemento do que vou falar agora, Porto Traveso, foi descuberto por Joaquín España Fernández e atópase ubicado nunha pequena cunca na que descorren ou conflúen diferentes ríos e regatos, entre os que destaco o Rego da Pousada, que pasa moi próximo ao punto que imos a falar, e o río Barbanza. Tedes indicados tamén aí con frechas os lugares onde hai túmulos megalíticos integrados nesa ruta das Mamuas, e o lugar de Porto Traveso atópase ubicado nunha ladeira dunha pendente moi suave, e habería que contar que non se trata só dunha estrutura, sino que serían cando menos dúas, e tamén parte dun pechado que circundaría a zona ocupada. No ano 2013, o que se fai é intervir a parte cuadrangular que afloraba do chan, e, tras a retirada da terra do manto vegetal e do derrubo, permitiunos acceder a unha estrutura cadrada, duns aproximadamente 4 metros por 3,40, e, como podedes ver tamén nesta foto cenital, é unha estrutura construída con grandes bloques de granito
Como ben falaba Carlos do esforzo estrutural, aquí tamén hai esforzo estrutural, pero o que se pode albiscar ou observar é tamén que son pedras que están sin traballar. Son iso, tal cual se atopan no monte, pois tal cual se empregan. Como vos digo, está feita con grandes bloques, sobre todo para as zonas esquinas, e pois con pedra máis miúda o que se fai é encher os ocos entre eses bloques para facer un paramento. Ten unha entrada aquí na parte norte, que está delimitada por dúas pedras verticais, que agora non vemos, a modo de sambas, e que dan acceso a un espacio interior. Nese espacio interior, o que se pudemos constatar pois foi a presenza dun chan terreño na metade oeste e dun chan pavimentado con lousas na metade leste. Este nivel de chan, pois digamos que é o nivel de uso da estrutura e onde se localizaron a maioría dos materiais arqueolóxicos. No ano 2014, o que se fai é ampliar a excavación, sobre todo cara ao norte, pois a acumulación de pedras facía intuir a continuación da estrutura, e aquí digamos que estamos nun estado inicial, e así como se foi retirando de rubo, pois confirmouse esa continuación da estrutura na forma dun anexo curvo, un vestíbulo, que posúe unha entrada cara ao oeste, que veremos tamén despois, e no seu interior conservaba a maioría dos materiais recuperados. Ademais desa entrada cara ao oeste, que aquí agora non vemos, posuiría un lousado exterior, e posiblemente tamén un sistema de acceso cara ao regato, que teríamos cara aquí abaixo, por un sistema pois como de chanzos construídos con terra e con pedras. Ademais diso, algunhas destas pedras que mirades por aquí polo chan poderían estar conformando un paramento, porque hai que contar que esta zona, tan perto do regato, no inverno empápase bastante e fai que o terreo pois se volva máis brando. Entón, como unha necesidade pois de contraforte ou de reforzo desta estrutura, que está xa tirando cara pendente, pois posiblemente se colocara este paramento. Neste ano 2014, tamén o que se fixo foi definir a entrada, como vedes aquí xa está definida, aquí unha das ambas e aquí a outra, e tamén se localizaron pois perfectamente as pedras da soleira. E no interior da estrutura o que se fixo foi unha sondaxe valorativa, pois coa finalidade de saber, pois como no caso de Río Barbanza, se esta estrutura se achaba ubicada sobre outros niveis arqueolóxicos. Non foi así, non se detectaron máis materiais por debaixo desa cota de uso. E cabe sinalar tamén pois, que no exterior da estrutura localizouse este elemento que tedes aquí no chan, do que aínda non temos pois, unha funcionalidade definida. Trátase dunha pequena arqueta formada pois, por uns bloques de granito e no seu interior pois, non atopamos evidencias que nos puderan dar pistas da súa funcionalidade, simplemente un recheo de gravas. E, como no ano anterior, pois o que se fixo co derrubo que foi aparecendo na propia excavación, previa sinalización cun xeotéxtil, pois remontouse sobre o muro coa finalidade, pois non de que queda así para toda a vida, sino simplemente para acadar unha idea de que dimensións e alturas podía ter a estrutura. En canto aos materiais recuperados, pois a maioría son de cerámica. Nesta non se aprecia moito, pero podedes ver tamén por aquí estes cachiños laranxas que vos dan unha pista de que a cerámica case sempre aparece pois, con unha consistencia bastante precaria e digamos que na cerámica tamén se detectaron alo menos dous tipos de pastas, unha minoritaria con pastas máis decantadas e de maior consistencia e outra con unha maior cantidade de engrasantes, sobre todo de mica,
que tiña unha consistencia pois casi que esfarelaba o tocala co paletín. Esta cerámica que esfarela podería explicarse tamén de moitos xeitos. Hai que ter en conta que a alta fragmentación da cerámica, a falta de modelos de comparación para esta época, e posiblemente porque non sigan ningún deses modelos, pode explicar pois que cuns materiais de orixe local crearan ali mesmo unha cerámica manual sen torno, porque de feito non se detectou o torno. Ademais destes materiais, pois hai que contar cos líticos, entre os que destacan esa man de muiño que se descubriu no interior do vestíbulo. Tamén outros materiais, como os cuarzos ou material criptocristalino, que falaría agora tamén, e como materiais exóticos, pois teríamos un fragmento dunha esfera de vidro que posúe unha posible perforación, ou tamén o fragmento dun recipiente en vidro soprado. E como vos digo, a aparición deste tipo de cuarzos con un retoque, digamos, ou con uns cantos cunha certa apariencia, igual que a aparición do material criptocristalino, que para os que non comprendades, pois non é exactamente a palabra, pero chamémoslle sílex, pois podería estar relacionado co prendido do lume. Hai que ter en conta que ata o século XIX pois seguimos a empregar o sistema romano de encendido do lume, que sería este que tedes aquí, simplificado, que é o do eslabón de ferro, o eslabón de ferro que golpea sobre un silicato, neste caso na foto tedes unha lámina de sílex, e crea unhas chispas pois que prenderían na isca que poríamos en riba. E, como no caso de Río Barbanza, pois aquí tamén se fixeron datacións, neste caso duns carbóns que apareceron no interior da estrutura, e a datación pois lévanos a un período bastante amplo, pero que estaría entre a segunda metade do século VIII e inicios do século X. Estaríamos entón falando da Alta Idade Media e, pois digamos que é un período bastante descoñecido, pero é bastante representativo tamén ou alentador, pois que estas estruturas que en principio pois poderían parecer moito máis recentes, pois que cheguen a acadar estas datas. E, bueno, ahora doulle de paso de volta a Carlos para as conclusións. Vale. Bueno, fundamentalmente vou ir acabando como conclusión, non? Decir que na arqueoloxía galega se impuso un modelo historiográfico, non? A máis definido para as serras, para as alturas medias, non? Galegas, e que precisamente se definiu na Serra do Barbanza, no cal se consideraban estas alturas como un espacio sagrado ou ritual, non? Moitas veces reservado ao megalitismo, no cal a actividade doméstica ou a esfera doméstica estaba prácticamente ausente, non? Daí o que dicíamos ao principio de habitando o sagrado, non? En cambio, o que nos está empezando a evidenciar este proxecto, non, de investigacións que estamos a levar é que nas alturas medias nas alturas medias galegas, no caso concreto da Serra Barbanza, esta ausencia do fenómeno doméstico, entendido un xeito amplio, é hasta certo punto unha falacia, era un resultado da ausencia de investigación, e ata o momento actual, pese a que estamos nunha fase inicial, xa podemos considerar que o ser humano está presente, habitando a Serra do Barbanza dun xeito máis ou menos esporádico, dende cando menos a idade do bronce, o bronce final é moi probablemente en momentos anteriores e posteriores, non? Entonces, esta visión da serra como un sitio reservado para os mortos, digamos que hasta certo punto se cae, polo menos para as fases máis tardías da prehistoria. A cuestión é por que subían alá arriba, a habitar ou a vivir.
bueno, ainda a risco de que se me poda ou se nos poda considerar deterministas climáticos, non? Temos que dicir que probablemente para aproveitar un espacio natural diferenciado do resto da península. Este espacio presenta unhas avantaxes e uns inconvenientes. En dos inconvenientes é que presenta ao alto da serra, que poden ver aquí, presenta unha temperatura media anual que pode chegar a estar hasta 8 grados por debaixo da temperatura media que temos aquí na plataforma costeira. Iso é unha clara desventaxa. Pero tamén presenta unha ventaxa, que é que a precipitación anual media é moi superior na parte de arriba, moi superior á zona costeira. Como ben podemos atestiguarnos durante o proceso da excavación, cando en pleno agosto a xente estaba na playa na parte de abaixo, pois aquí arriba tiñamos tempo. Agora a xente se estará preguntando baixo que punto de vista ou perspectiva se pode considerar habitar en Galicia un sitio aínda máis chuvioso como unha vantaxe. Bueno, algo que sorprenderá a moita xente é que moitas zonas da costa galega presentan un balance hídrico deficitario. Que é isto do balance hídrico? O balance hídrico é máis ou menos como o balance dunha conta corriente, non? A diferencia entre o que se ingresa e o que se retira. Basicamente, a diferencia entre o que chove, a auga que se insufla no sistema por chuvia, etc., e aquela que se elimina por transpiración, por evaporación, etc. Como poden ver aquí neste mapa, a zona costeira presenta, sobre todo nos meses de verán, un déficit hídrico importante, que fai que en algunhas zonas teñan problemas, por decirlo así, de sequía localizada, non? Mentras na zona de arriba presenta un balance positivo hídrico durante todo o ano. Isto pode ser ver, por exemplo, no verano, aquí poden ver o xacemento do río Barbanza, a presencia de auga superficial durante boa parte do ano. Isto presenta unhas ventaxas obvias, sobre todo se pensamos no aproveitamento gandeiro da serra. Como ben descubriron os cabalos que viven boa parte do ano ali, pois teñen pasto fresco incluso en aquela época onde en outras zonas do Barbanza serían difíciles de atopar estes pastos. Entonces, a día de hoxe queremos que estas ocupacións se centrarían fundamentalmente no aproveitamento gandeiro do Alto da Serra. O que non quere decir, non obstante, que non houbera outro tipo de actividades complementarias, quizás o cultivo puntual de algúns cultivos que estuveran mellor adaptados á altura, ao máis frío, etc. Pero tamén unha cousa que, por exemplo, que nos chamou a atención en moitas destas estructuras é a presencia nas inmediacións destas cazoletas, que como diría, non todas as cazoletas no monte son prehistóricas, non todo é orégano. En concreto, moitas destas cazoletas non se parecen ás cazoletas típicas que podemos ter na zona de abaixo, son unhas cazoletas de un tamaño, dunhas dimensións moito maiores, algunhas delas incluso pasan os 20 centímetros, e que presentan tamén unha profundidade moi superior. Vale, vamos ben. A súa vez, moitas destas cazoletas se atopan nas inmediacións de cursos de auga, como aquí ou aquí, en moitos casos arquitecturados, ben para canalizar ou incluso para crear pequenos embalses. Creemos que quizás estemos aquí ante a posibilidade de posibles morteiros para a extracción, quizás para o machacado, lavado de metal. Cabe recordar que a parte do wolframio, do cal a serra é moi rica, pois tamén ao alto da serra bastante rico en estaño, que foi explotado en diversas épocas. Entón, é posible que teñamos, digamos, como actividade complementaria a explotación deste tipo de metal, para despois intercambiar, etc. Así pois, aínda que temos que ter en conta que estamos nunha fase inicial de estudio, podemos xa tirar como conclusións fundamentales que a Serra do Barbanza, lonxe de ser un páramo deshabitado ou habitado solo por difuntos, foi unha paisaxe densamente transitada, densamente habitada,
durante boa parte da prehistoria. Non? Simplemente decir, xa o poñemos ao principio, aunque somos dous aquí falando, este é un esforzo colectivo, sin moita da xente que está aí sentada, sería imposible leválo a cabo, non só a xente voluntarios do CAP, senón tamén estudiantes que participaron activamente. Por tanto, o noso agradecemento a todos eles e tamén ás institucións que nos axudaron. E todo isto, gracias.